Chega ao Saúde e Terra Ignacio Vilariño, desde Lalín, licenciado en Belas Artes e toda unha vida dedicada ao teatro. Tamén escribe e adapta para a escena textos dramáticos que leva aos escenarios coa súa propia compañía, Fantoches Bach. Colaborador do Instituto de Estudios da Literatura Tradicional da Universidade Nova de Lisboa. Afirma que a súa teima foi variar cada espectáculo e adaptalo a unha técnica de títeres diferente, co fin de mostrar o teatro de marionetas no mundo. Teatro de luva, cacheporra, varilla, sombras, obxectos, etc. Afirma que o seu marco de traballo é Galiza e a súa relación con Portugal. Teno moi claro e interésalle contar historias e historia do noso país, entendido este como unha comunidade que habita unha gran cidade. No Saúde e Terra, Ignacio Vilariño, Fantoches Bach. Pois, boas tardes aos presentes das parroquias veciñais, camiñantes peregrinos, turistas e provisionais. Nós somos titiriteiros cómicos profesionais. O nome da compañía, Teatro Fantoches. Vai. E vimos por unha derrota do camiño meridional andando na bicicleta, pelexando co pedal para representar aquí as pombas de Carboeiro. Un road movie medieval. Le da dos amores le da. Foi intentando facer técnicas diferentes para cada espectáculo, coa intención de xenerar un mundo que explicase o teatro de marionetas no mundo, non? Bueno, pois por variar, por poñerme retos, porque sei que das técnicas nacen as historias tamén, non? O teatro de títeres desde un punto de vista da luva e sobre todo da cacheporra, non? Do movimento. O teatro de varilla, de varilla superior, non? Que é un pouco a tradición que ven de normanda, que ven polo mar, que ven a Lisboa, Cádiz, Sicilia, esa tradición que utilicei para os vellos non deben de enamorarse. O teatro de sombras, que é un teatro oriental, o sea, que nós temos como oriental, pero que tamén ten moita importancia en Turquía, na zona do Mediterráneo, non? Grecia, Turquía, e que tivo o seu expoñente así moderno, contemporáneo, bueno, moderno, non? En Francia. E despois ese teatro de obxectos máis contemporáneo, que é unha manipulación directa, sobre dos obxectos, non? E da relación do manipulador con esa técnica. Un arremedo pequeno, moi pequeno, dunha técnica xaponesa que se chama o bunraku. Digo arremedo pequeno porque o bunraku xaponés faise con 3 manipuladores por marioneta, no que o oficial leva a cabeza e esa cabeza ten ollos, ten boca, pode ter pestanas, cellas, o sea, pode ter cellas, ten unha expresividade enorme, e os outros dous manipulan pernas e brazos, non? Entón, nos fixemos esa técnica para Pedro e o Lobo e lle chamamos bunraku polo que ten de directa.
pois eu son fillo de taberneiro, fillo e neto de taberneiro. O meu avó chamaban yo Muñimbao e o meu pai tamén, non? E a min tamén en algún momento me chamaron o Muñimbao. Muñimbao é o que moe en bao, o que moe sen ningún resultado, non? Isto, cando lle pregunta ao meu pai que significa, di que é porque eles tiñan un colmado, un ultramarinos así con taberna, non? E cando lle pedían algo, el nunca decían que non tiñan. O que facían era dar unha volta e decían, acabóusenos. Tiñamos, pero acabóusenos, non? E entón este dar voltas é moi característico desa parte da miña familia, non? Dar voltas e non facer nada, non? E entón, pois, eu quixen facer un pouco dese dar voltas e non facer nada, quixen facer virtud. Porque eu teño, de alguma maneira, un pouco ese carácter, non? De enredar, de fascinarme coas pequenas cousas e non chegar ao fin, non? E lembro, pois, esa infancia feliz, acompañada de moito cativo ali no barrio, e moi fascinado pola imaxe, non? Polas imaxes, polas sombras. Na pensión da miña casa tíamos unha escalera moi ampla, onde as sombras, as luces, se proxectaban nas paredes, e iso facía que eu enredase ali horas, non? E que acabase caendo por aquelas escaleiras da casa, non? Fascinado coas sombras das paredes. E entón, pois, sempre os clientes se rían de min, do paspán que era, non? E lembro un cliente que me repasaba todos os insultos bonitos que se lle ocurrían, furabolos, zombi, tordovea, torda, zopilote, e todos os días mo repasaba e eu seguía caendo polas escaleiras. E así teño a frente crismada, como a teño, non? Un proxecto así que eu levaba moito tempo con ganas de desenvolver e que non lle vía nunca, non tardei moito tempo en facelo, foron os golfiños e o xigante, que tamén se me ocurriu facelo a través das sombras, e como era unha historia real que sucedera na China, pois enseguida cheguei a que aquelo había que facelo con sombras chinas, non? E aí, pois, entón, permitiume, cheguei a forma final, misturando ese periplo dunha coidadora de golfiños nun acuario da China por unha rexión enorme da China, buscando a quen salvase os golfiños de morrer dunhas pelotas que tiña atascados, non? E ese periplo foi o que me permitiu xenerar un espectáculo, non? E é un espectáculo de sombras, no que é unha técnica diferente para min e que conecta de alguma maneira tamén con aquela pasión da infancia pola sombra, non? Eu teño esa idea de moita rúa, moito xogo na rúa, e moito aprender xogando, de entender un pouco o que é a lei, non? E tratar de que non sair perxudicado sempre a través de facer pautas, non? E do xogo, das pautas do xogo, non? Por outra parte, despois, é unha infancia urbana no centro de Lalín, pero tiven a sorte, creo, de ter o contacto co rural a través da casa da miña avoa materna, dos meus avós maternos, e aí eles mantiñan unha estrutura autárquica, aínda, non? Eran xa maiores, entonces non modernizaran a explotación para nada, e eu conseguín vivir ese momento así casi medieval, non? De explotación medieval, no que había 3 vacas, uns porquiños, unhas galiñas, había unhas abellas, unhas cortizas con mel, producíase sidra para o consumo da casa, aínda estaba o forno, que eu sí que xa non vin funcionar, entón, pois, vin de alguma maneira todas esas formas de explotación da gandeira e da horta,
e do campo, moi, bueno, tradicionais, non? De alguma maneira. Lembro as segas, pois, desde moi cativo, no que sempre che ofrecían unha cervexa, aínda que, eso, tiveras nada, 7 anos, e a fouce, e logo metendo na palleira, non? Así coa galleta. De alguma maneira pillei todo ese mundo tradicional, non porque non existise, sino porque non se fixera na casa esa modernización, non? E de alguma maneira tamén os traballos colectivos, coa festa final da sega, con todos os veciños. Esa creo que foi unha sorte, poder ver ese mundo. Eu nací no 74, estamos falando xa dos primeiros 80, e eu pasaba tempadas así de semanas, a mellor que iba para a casa dos meus avós, e que logo semanas máis acompañado, onde viñan os primos, non? Eles nunca chegaron a modernizar a explotación, pero sí que se foi vendo, non? Como pouco a pouco foron aparecendo as máquinas, e de alguma maneira xa sabía, pero sí que foi unha transformación grande, non? Do agro galego, claro. A paisaxe cambiou moito, Ignacio. Vimos épocas xa non de transformación, sino de destrozo. Aquí ainda tedes sorte. Sí, Lalín ainda conserva moito bosque autóctono, non ten grandes extensións de eucalipto, e quizás lembro o tío da miña nai, José, que era un tío culto, lido, e que un día con moito orgullo me ensinou o único cultivo de eucalipto que había ali na aldea da miña nai, no medio de piñeiros e de castiñeiros e de carballos. Meu tío ensinábame con orgullo aqueles primeiros eucaliptos. Claro, para ele era unha modernidade e era un cultivo que podía rendir. Naquele momento, ele explicaba así, que rendía, ademais ele vivía en Pontevedra xa daquelas, e tiña a visión económica do asunto. Pero bueno, eso non foi arriba, salvouse de alguma maneira esta comarca do eucalipto, inda que siga habendo, claro. Unha loita moi potente que desenvolvestes aquí en Lalín foi a defensa das fragas de Catasós. Sí, as fragas de Catasós foi este problema coa liña de alta tensión, que cortaba lateralmente a Carballeira de Quiroga, que seguía sendo unha zona de Carballeira, e a propia fraga. E aí houve unha loita porque se quería abrir unha zanxa polo medio e acabar con 5.000 troncos, 5.000 carballos. Os castiñeiros dos máis altos de Europa, decíades aquí? Sí, parece que sí, que son os castiñeiros que se cultivaron para vigas, imagino, e se mantiveron así, non se podaron para a recolla da castaña, e entón son os castiñeiros enormes e preciosos. Non tocaba esos castiñeiros a liña de alta tensión, pero sí que tocaba lateralmente e levaba 5.000 pés por diante de bosque autóctono. A taberna serviuche para historias posteriores na túa faceta de titiriteiro, actor, guionista? Bueno, a taberna o que creou foi un mundo no que nós non tiñamos unha intimidade, no que nos criamos cos clientes, de alguma maneira. Houve clientes da miña infancia que viviron con nós 15 anos, o sea, e aí houve outra forma de ver a vida menos íntima, menos no núcleo familiar, e moi porosa, abertos a moita xente. Non sei se iso está na raíz das historias que conto, pero bueno, sí que esa idea un pouco así da sociabilidade, pois o mellor sí, non sei.
A pintura foi unha vocación, non? Porque na miña casa un tío meu estudou Belas Artes en Madrid. Os cadros dele estaban por toda a pensión grande, grande, quer dicir, que había unhas cuantas plantas, e entón os cadros adornaban, non? A pensión. E entón ese era meu tío Xermán, quen os pintara desde que estudara Belas Artes en Madrid e algúns posterior. Eran uns cadros oscuros, certamente, e abstractos, da época do franquismo e críticos, de alguma maneira. Era unha pintura crítica, se notaba nese oscuro, nese tenebrismo. E entón aí nace a miña vocación de pintor, de querer estudar tamén Belas Artes, pero sempre, ese gusto polo performático, non? Recordo moitos os que montábamos na casa, os circos e os teatros para os amigos, para os veciños. Cando teño 16 anos, xa eu tiña moito contacto co ambiente cultural de Lalín, alternativo, coa Asociación Cultural Naranxo, e entón empezan a miña relación así semi-profesional con Viravolta, semi-profesional porque, era así máis por darme que facer, pero, lembro a primeira, que se pode chamar a miña primeira actuación en C, nun pasarrúas, no que eu tiven que levar un cocodrilo, un cabezudo con forma de cocodrilo. Aquelo foi duro, porque o cocodrilo os nenos enganchaban, os nenos de C se enganchaban ao rabo e a cabeza. Imagínate, con 16 anos, ter que loitar con aquelo na primeira actuación. O pago daquela actuación lembro ben, porque foron dous cómics, dúas bandas deseñadas para adultos maravillosas, unha de Matotti e outra de Bourgeon, que se chama Os compañeros de Crepúsculo. E aquelo tamén, de alguma maneira, xa me deu tamén unha luz cara a outra forma de banda deseñada que eu descoñecía. Coñecía os Asteris, coñecía o Mortadelo e Filemón, era un gran lector deso, pero sí que descoñecía o cómic, a banda deseñada para adultos, e aí se me abriron os ollos daquela maravilla. E despois Anxo de Viravolta díxome se quería, que había un grupo de teatro que querían empezar a facer cousas e se quería traballar con eles, así que seguía sendo aqueles 16 anos, segundo de bacharelato. E nada, e me topo cunha xente entusiasta, maravillosa, que se chamaba, o grupo se chamaba Churuleta, teatro aficionado, pero con moitas ganas de traballar e facer as cousas, facer un teatro independente e alternativo. Que montamos? Montamos unha cousa que se chamaba Rúa 33, que eu facía de Pedro Navalla, a partir da canción de Rubén Blades, volta a gravar por Luis Arián. Montamos, se montou ese tema, se escenificou e logo se interrumpía cunha escena realista, naturalista. Era unha cosa así experimental ben curiosa para un grupo aficionado. E tomeimo moi en serio aquelo, e o ano seguinte montamos Picnic de Arrabal, con moito aparato xa de marionetas. As marionetas estaban moi presentes na miña vida por ese contacto con Viravolta. Deixámonos atrás eses primeiros anos da DXB, no que eu salía da escola e enfrente estaba o taller de Viravolta, e entón eles moi amables nos aguantaban ali, que nós estiéramos rondando ao redor deles nun soto que tiña a Casa da Cultura, da Casa da Xuventude de Lalín, onde eles tiñan o taller. E lembro ali anicados en unhas taburetes pequenos, bastante apretados, e con cheiro a pintura, que aquilo nunca se aireaba porque non había xanelas, era un soto. E eles traballaban ali, nos saíamos da escola
debía ser sétimo ou octavo de xevé, íbamos ali e sempre nos poñían a facer cousas, non? A enredar, para enredarnos a nós, que non nos molestáramos e para, bueno, que fóramos facendo cousas. Eses foron quizás os meus primeiros contactos cos títeres. E despois eles tiñan un pasarrúas que sacaban de cabezudos de Lalín, que sacaban con todas as festas, que era a mí me producían pavor na infancia, cando era moi pequeno, producíame pavor aqueles cabezudos, pero bueno, xa cando tiña 13 anos, pois convidaronme a sair naqueles pasarrúas, non? Por eso a miña relación un pouco viña de aí, non? Deses primeiros contactos, non? Entón, despois, cando facemos picnic de Arrabal, xa tiña toda esa imaxinería na cabeza, non? E, bueno, pues fixemos picnic con actores, pero había uns camilleiros que sustituíramos por unha marioneta camilla moi curiosa, moi bonita, e algún elemento máis así titiriteiro, non? Que xa estaba presente. Despois, no seguinte ano, eu marcho para Santiago, isto estamos falando en terceiro de BUP, e no seguinte ano marcho para Santiago, pero así seguí mantendo contacto con Churuleta e montamos unha peza que pretendía ser así un arremedo do Divino Sainete de curros, de cousas que sucedían nun tren, non? Aquelo levou-nos un traballo inmenso, fixemos unha actuación, estreamos e aí se acabou. Despois deso se acabou Churuleta, non? De tanto que nos levou, tanto traballo que nos levou e que non dou en nada. Pero, bueno, foi unha experiencia moi curiosa, non? E aí xa empezou eu a alternar con Viravolta, fixeron unha viaxe a Europa, cando estaba en terceiro de BUP, con intención de actuar nos centros galegos de Xenebra e de Basilea. E entón, pois, bueno, eu apunteime a aquela excursión, era no medio do curso, xa co curso empezado, pedín permiso no instituto, concederonme e marchamos ali coa idea de estar un mes por aí, actuar en Xenebra, marchar a Praga, a facer turismo titiriteiro, non? A ver toda esa tradición de títeres tan grande que hai ali, volver a Suiza, a Basilea, a actuar, e marchar para Hungría, a Budapest, tamén a coñecer a tradición titiriteira, que eran as tradicións grandes nese momento, que eran as dos títeres soviéticos, non? Que mantiñan estructuras de teatros grandes, de 300 persoas, non? Que comprendía todo, o escenógrafo, o da taquilla, o acomodador, todo estaba dentro da mesma empresa do Teatro de Títeres e aquelo era un teatro que funcionou así, ofrecendo cultura con títeres durante todo o comunismo, non? Entón, nos queríamos ver esa tradición e chegamos a facer as actuacións de Xenebra, fixemos turismo como puidemos, vendo os museos da cidade, vendo o Teatro de Marionetas de Xenebra, que era un teatro maravilloso, moi moderno, e despois marchamos a Praga, onde pudemos ver museos de marionetas, todo o ambiente de títeres que había ali, a Linterna Máxica, o Teatro Negro, e logo sí que foi 3 días maravillosos de jazz e, bueno, foi un momento moi bonito. E despois volvimos a Basilea e ali tivemos contacto, tamén co Centro Galego de Basilea, que eran dous centros, tanto de Xenebra como de Basilea, moi, de corte nacionalista, non? Bueno, non pudemos ir a Hungría finalmente, pero sí que o que se deduce de eso de que eu vin aí un mundo de marionetas
que quizás se me quedara en Galicia non tería visto, non? Quer dicir que xa desde moi novo eu entendín que as marionetas eran unha forma completa de arte e unha forma na que se podría chegar a vivir, non? Ainda que nese momento eu, a través de Viravolta, non me chegase exactamente esa información porque non era moi precario todo. Pero sí que esa viaxe creo que foi fundamental para eu darme conta desas dúas cousas, non? Da potencia plástica e da capacidade de chegada, non? Aí plantexaste ser profesional e vivir deso? Pois, se non foi aí, foi pouco despois. Aí, despois, eu fago COU, marcho para Santiago coa idea de estudar artes e oficios e entrar en Belas Artes, pero xa cando acabo COU empezo a traballar con Viravolta xa de forma, podríamos dicir, casi profesional, pois facendo unha montaxe subvencionada que se chamaba As Olivas, e na que eu me descubro ali encantado de estar no taller producindo marionetas, ensaiando e actuando, non? E entón aí sí que xa incluso cheguei a plantexarme non facer Belas Artes. E pódese decir que eu empezo a miña carreira como marionetista aí, non? Con 18 anos e a man de Viravolta. Finalmente sí que entro en Belas Artes e paso toda a carreira combinando Viravolta cos estudos, non? Foi un traballón, porque ao fin e ao cabo Viravolta levaba o seu tempo. E aí se crea dous mundos moi distintos, non? O do teatro popular, que podríamos decir, da man de Viravolta, e unha forma de ensinanza artística de Belas Artes en Pontevedra que era moi vanguardista e ao mesmo tempo moi conceptual, onde a parte manual, a parte dos oficios, da arte, pois tiña moi pouca importancia. Tiñas que ir ti buscando o teu camiño e recurrindo o que precisases. Entón aí se crea esa tensión que eu vou levando ben, pero que de alguma maneira, despois de terceiro de carreira, exploto, e xa non podo máis, xa necesito buscar algo que une eses dous mundos. E a solución a vexo nunha escola de marionetas que había en Francia que está en Charleville-Mézières, que é un lugar onde fan o festival de marionetas máis importante do mundo, e teño unha escoliña moi bonita, moi bonita no sentido de que un grupiño de 15 persoas que entran cada 3 anos e que están con maestros de todo o mundo. Entón eu quixen entrar aí, parei a carreira, e aí había dúas motivacións que para min eran fundamentais na época, que era Rimbaud, que era dali, nacido ali, o poeta, e Tadeusz Kantor, que era un polaco posterior á Segunda Guerra Mundial, que se non fai teatro de títeres propiamente, fai un teatro que chama da memoria, un teatro da morte, e que traballa sobre todo con maniquís, e un teatro con unha capacidade expresiva moi potente e na que a mí me interesaba moito, ese mundo. Entón, lá me estiven preparando, fun para o exame, fixe as probas de acceso e, cheguei á primeira proba e despois había tanta xente e o meu perfil non interesaba e non me quedei. Si me quedei por Francia e pola escola, coñecen un pouco aquelo, e despois retomei a carreira e rematei. Perdón, chegaches a exercer como pintor e a expoñer, non? Sí, eu, claro, como viña desta, como fixen como estaba estudando e eu tiña así ese impulso de creador, de facer cousas, pois se compaxinaba tamén o do teatro de títeres con a produción propia, que foi derivando, xa ao longo dos cursos, foi derivando en un traballo máis performático, e de instalacións, ao final era máis performance que xa unha produción pictórica, pero tamén cheguei foi un pouco ese camiño, desde a plástica pictórica hasta a performance, e despois, cando regreso de Francia e non me collen, concilio, de alguma maneira, eses dous mundos a través de facer títeres xa na escola. Déixame así como un bicho raro ali na escola e déixame facer o que eu quero, e xa o meu traballo así un pouco de fin de carreira foi un espectáculo de títeres, un espectáculo de títeres basado nun romance tradicional, o romance do Conde Olinos, e
e feito da maneira con lixos e con, bueno, no que de alguma maneira facía un espectáculo xa completo, non, de marionetas. E iso con que baixo que nome, con que? Bueno, eso fíxono na escola e axudoume Almudena, e chamábase Almudena e Ignacio os títeres do Andacio. Porque eu tamén lembro Seis Dedos, ti tiñas que ver con Seis Dedos? Sí, Seis Dedos, eso, eu acabo a carreira e montamos, paralelamente, dentro da estrutura de Viravolta, montamos Anxo e eu, que era o que teñamos máis tempo e os que estábamos máis por Lalín, montamos Seis Dedos, non? E foi, bueno, unha forma diferente de abordar o traballo que con Viravolta, con máis liberdade e con unhas ansias de traballar moito para poder subsistir, para poder vivir das marionetas, non? O primeiro espectáculo que facemos é Dueto de Fío, estivera facendo casi todas as marionetas Anxo, e con Dueto de Fío nos vamos, como non tiñamos moito, eu non sabía nada de teatro, de actor, entonces fomos á rúa e estivemos actuando en San Sebastián, en Bilbao, actuando na rúa e pasando a gorra. E foi aí onde aprendimos a manexalas, porque era unha técnica diferente, o teatro de marionetas de fío, e onde ademais pillamos ese punto de teatro popular e de contacto moi directo e moi de improvisación co espectador, non? Intentando captar tamén a moeda no chapeu, non? Aquelo era un esforzo enorme porque non estaba ben pensado para facer na rúa, facíamos espectáculos de media hora, entonces, claro, aquilo era desgastante e rendía pouco, pero bueno, nos aprendimos a facer aquel espectáculo e continuamos así, ainda saindo de vez en cando, non? Hasta que se veu que aquelo realmente xa tiña un certo nivel, dunha destas un produtor nos esperou e fomos a un festival, o Festival de Valladolid, de Teatro de Rúa, e aí, sobre todo, que comprendimos, collemos nos seguridade, non? En que aquel espectáculo tiña o seu valor e empezamos a vendelo e a xirar con el por Galicia, fixemos un montón de actuacións de aquel espectáculo, non? E despois fixemos un proxecto moi bonito tamén, nesa mesma línea, quizás, non? De ir á rúa a ensaiar e a entender o que queríamos facer, xa con unha figura que era o cego e o lazarillo e polo camiño de Santiago, non? Entón, pois, botámonos alá a Roncesvalles e viñemos desde Roncesvalles a Logroño actuando polo camiño e recollendo historias dos peregrinos, non? Foi un proxecto tamén moi interesante, sobre todo polo proceso de creación, non? Que se foi facendo tamén un pouco nas propias actuacións. Bueno, así foi os inicios, non? Como en Viravolta e en Seis Dedos. En Viravolta, quizás, lembro que máis interés me despertou foi facer Barriga Verde, porque estaba xa Anxo investigando a figura destas familias de titiriteiros que había en Galicia e que se dividían Galicia por zonas, non? E andive nalgúnas entrevistas con el, fixemos algo de hemeroteca e foi un proceso tamén de partir do que nos contaron para montar un espectáculo novo, non? Foi un proceso moi interesante que deu pé a un Barriga Verde propio, non? De Viravolta. Ata que tiña eu 32 anos que estiven traballando con eles, fixemos un montón de espectáculos, exposicións, pasarrúas, bueno, foi un momento moi bonito. E marcho para Lisboa así un pouco de maos
maus limpas, non? Dicindo, bueno, e agora que? Que vou facer? Foi nada, foi chegar a Lisboa, metime nunha escola de teatro e pouco a pouco, aos 3 meses, estaba creando o meu primeiro espectáculo, que se chamaba Tío Miseria, e xa con unha vontade de xenerar un tipo de espectáculos que pudese moverse entre Portugal e Galiza, non? Que pudese fluctuar, que recollese un pouco un espírito común, non? Que tampouco é tan difícil, a lingua o permite, e as tradicións en moitos casos son moi semellantes. E aí topome con unha xente maravillosa que era o Instituto de Estudos de Literatura Tradicional, Ana Paula Guimarães, que era a súa directora, e empezo a ter unha relación con eles na que me empezan a encargar cousas. E unha das cousas que me encargaron foi facer un espectáculo sobre o espolio de Michel Giacometti. Michel Giacometti é un etnógrafo francés, corso, que traballa en Portugal e xenera o maior arquivo de cultura etnográfica do século XX en portugués, non? E había un espolio que apareceu nun fallado e aí damo para que eu traballe sobre os contos de curas, os contos de padres. Ese é un pouquiño o principio de A saída da Carolina, que despois deu en Auga que non vas beber. A historia que lle ximos contar, confeccionámola cosendo cantos, con cancións, locucións, sermóns, recomendacións, cantos, proverbios, refráns, ditos e reditos, fragmentos da literatura oral tradicional que nos cosimos facendo un pano todo remendado que envolve un enigma. No, perdón, a ver, distinguido público, como ben saberán, cando se di a palabra enigma, nos esperamos un forte wow. Vamos outra vez, sí? Sí, outra vez. Está claro, non? É que isto sucede nos anos 50, vale? Veña, vamos alá. Compoñemos un pano todo remendado que envolve un enigma. Recomezo cos títeres, xa eu só, chamolle a compañía Fantoches Baix, así a portuguesa, para iso, porque naceu ali un pouco en homenaxe a Enrico Bai, un artista italiano que eu tiña moita admiración por él, dadaísta e creador de grandes coleccións de marionetas para compañías. E entón, con eses dous espíritus, esas tres condicións, unha dunha apertura, Galiza-Portugal, de que pudésemos fluctuar cos espectáculos, outra, unha visión un pouco plástica, de valorar a plástica como algo fundamental do teatro de marionetas, e esa chegada da cultura tradicional vía libro, vía o recollido xa, non fai falta ir a recoller, senón que xa tengo todo ese acervo que está nos libros. E aí, empeza un pouco ese traballo de tentar dinamizar a cultura oral tradicional, galego-portuguesa. A saída da Carolina, e o Tío Miseria, que forma parte tamén de eso. Alá vai o meu puñeiro, alá vai o meu chimpancé, alá vai o noso labriquillo, alá vai o da bicicleta. Ai, Pero que chorarás, pero que chorarás, pero que tanto choras, se cho deixaron todo, Parleira, sí, o muiño, ben, a vaca, bueno, deixaron cho todo, o posto no banco pastor, caramba, e os cartos do cepillo, todo, Ai, deixaron cho todo, pero que chorarás, que chorarás. sí, eu non digo que non, pero que consta aquí que amigo Padre Bastián nunca me tocou un pelo. Ai, non, carallo, que puntería,
A ver o que estamos dentro, Eduviño. Bueno, ao cabo de 3 anos montamos ali un festival que se chamaba Portugalizando, de cultura galego-portuguesa, nesta mesma dinámica, con apoio tamén do Instituto de Estudos de Literatura Tradicional, da Universidade Nova de Lisboa e da Clásica de Lisboa. Foi un festival exitoso en canto a público e cantidad de cousas que pudemos facer, pero non se repetiu unha segunda edición e decidimos volvernos a Galicia, non? E unha vez aquí, comezo un pouco a facer cousas e xa poder conseguilo, a vendelas, conseguir traballar co teatro de marionetas, pero cunha compañía miña, con Fantoches Baix. Facías ti todo, non, Ignacio? Ao principio facía eu todo, ou non todo, que é imposible, pero sí que o que me encargaba era de distribución, quer decir, que facía os espectáculos, creaba os textos, estaba máis na construción das marionetas e de alguma maneira tamén diseñando vestuario, sí, é un pouco máis facer todo que o que é agora, non? Eses anos foron moi duros, de moito traballo, estaba solo para eso, non había nada máis. Aí tamén empezo a escribir, de alguma maneira, a escribir os meus propios textos e a darlle forma teatral. E como eu non acababa de encontrar a forma de arrancar, de que se me fixera un pouco de caso e de que conseguir vender os espectáculos, vin unha vía a través do premio Barriga Verde de títeres, de textos para títeres, para monicreques. Pareceume que aí podía haber, por menos, un premio económico e logo, a mellor, unha axuda para poder conseguir unha subvención, para producir e aí foi. Falas do 2009, non? Falo do 2009, sí. Entón aí preséntome e con Auga que non vas beber, con ese texto, para adultos e gaño, e, unha sorpresa positiva. O ano seguinte volvo-me presentar na infantil e volvo a gañar con Fábula Galénica e aí xa era un espectáculo fácil de vender, quer dicir, factible, non? Que de unha historia infantil, o que se lle pide un espectáculo de marionetas, e entón empezamos a montámola, tivemos subvención e empezamos a mover Fábula Galénica, xa con un certo movimento, con unha certa cantidad de actuacións. Neste intento de xenerar un mundo aberto en torno a marionetas, ocurreseme contar a historia de Tituán, do Peito de Lobo, máis ben, de Peito de Lobo, do Cabezudo de Castelao, e queríamos facelo en cine, facer unha curta. Entón comentei ao meu irmão, el deu-me unha pauta que eu non vira, que era mesturar ese conto coa propia biografía de Castelao. Entón estivemos traballando un poquinho no guión hasta que chegamos ao punto de que nos facía falta John Turturro para facer de Castelao e decidimos parar. Entón, con aquilo que tiñamos avanzado, eu fixen un guión de banda deseñada e recuperando a un amigo da carreira, Iván Suárez, dibuxouno e gañamos o Premio Castelao de banda deseñada 2011, non? Pero o que se iniciou aí foi outro mundo, para min que ainda está moi presente, que é o mundo da investigación sobre a cultura galega, e non só un pouco de investigación propia, a través da hemeroteca, de tratar de ver tamén a produción cultural no contexto da vida dos autores. Entón aí eso dá pé a varios espectáculos de títeres, o asombro de Uxío Neboneira, no que vou misturando a vida de Uxío coa súa obra poética. A casa de pedra e calvella, solaina e ventanas pra serra feita fai 100 anos a miña maneira. Era unha casa moi ben feita, cun teito moi seguro, nos bordes, as
As grandes lousas eran grosismas e eu nunca tiña medo cando viñan os grandes ventos. Eu nunca tiña medo que o vento levara o lousado. Estes espectáculos nos que eu vou misturando a biografía coa poesía, a min me entroume unha forma de facelo, non? Que era a través dos obxectos, xa non sin tratar de facer bonecos figurativos, sino tratar de contar a través da manipulación de obxectos. Eso copiello a Uxío, cando vexo como recita e como ten esa necesidade de xenerar pausas a través de coller os lentes, de tocar un libro e abrir silencios e facer pausas. Entón eu, vendo como el daba as conferencias, copiei esa forma e dixen, pois isto é o que teño que facer, abrir tempos para a poesía. E entón, pois, topei esas dúas vías, así, a través esa vía do teatro dos obxectos, da manipulación dos obxectos, ao mesmo tempo que saía a palabra, e no que como se relacionaban os dous, abrindo espacio semántico. Eu fixen esos espectáculos así, o asombro de Novoneira. O que tive a sorte foi de que a Fundación finalmente se interesa por el, a Fundación Novoneira, toma un pouco como espectáculo escaparate da Fundación, e con eles consigo ir a Grecia, a Vietnam, a Canterbury, a Francia. Viaxei con ese espectáculo por eses países, e quedou un pouco reducido a ese ámbito. O espectáculo, o problema non é quizás que sexa contemporáneo, que ten unha estrategia contemporánea de contar, senón quizás o problema é que sea para adultos. Non hai un espazo para o teatro de títeres para adultos. Auga que non vas beber finalmente foi montado e non tivo tampouco espazo, e é un teatro popular que cando se representa gusta a todas as franxas de idade, e non hai unha interacción total co público, non hai moita risa, é cómico, pero o que non hai un espazo para o teatro de marionetas de adultos, quer dizer, non se entende que fagas ese teatro e que se poida programar como un teatro normal. Poesía última de Lois Pereiro é teatro de obxectos, no sentido ese de que manipulo obxectos, aí non hai figuración. E, por suposto, é teatro de marionetas, en última instancia. Hai unha estrategia moi curiosa que é a creación de palabras, ao mesmo tempo que se vai dicindo os poemas, e, resultou ben, sobre todo, estes espectáculos foron moi interesantes pola colaboración de Benxamín Otero, esa produción musical ad hoc que acompañaba todos os movementos e que acompañaba un pouco que se foi ademais facendo nos propios ensaios. Narcisismo, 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 narcisismo. Novembro de 1994. Acróstico. Somentes. Intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise, sabendo que debería ter sabido impedirme a min mesmo descubrir que só fun un interludio atroz entre dous muros de silencio. É outra faceta que se vai desenvolvendo e que dá pé a, por un lado, a continuar coa banda deseñada, coa vida de Castelao en banda deseñada, e por outro, a produción deste tipo de espectáculos sobre personalidades da cultura, persoeiros da cultura galega, non?
Sempre con Iván continuei esta produción de banda deseñada de Castelao, fixemos o premiado que foi Tituán, o Pobre Tolo, o Atila e máis alá. Os vellos non deben de enamorarse foi unha cousa un pouco natural a que eu chego despois de investigar sobre a figura de Castelao, casi o asumo como unha obriga, nese aniversario da estrea dos vellos en Bos Aires. E eu, desde que estudara a figura de Castelao e en COU, sempre tivera esa idea de que a Castelao non se lle respetara o que el pedía para o seu espectáculo. E claro, unha vez que te posas a estudalo, te das conta de que porque era complexo facelo. Pero non era tan complexo facelo con marionetas. Entón foi un pouco o que quixen facer. Os vellos non deben enamorarse respetando ao máximo o interés de Castelao. E para iso consultei os manuscritos, vin os debuxos e reproducín, na medida do posible, marionetas, escenografía, e como ali estaban as partituras, tamén a música, non? Xa, raparigos e raparigas, Bañistas de auga e de sol, xa chegaron ao lugar os romeiros do Caracol. ai San Andrés de Teixido, estás no cabo do mundo, ai San Andrés de Teixido. Os romeiros do Caracol que fago con Carlos Quintá como músico, como acordeonista, violinista e actor, non? E foi un descubrimento, ademais, como titiriteiro. Responde moi ben a ese proxecto de actualización da cultura tradicional. E ademais, de alguma maneira tamén, no que é fundamental nese espectáculo, o traballo de Luchi, de escenógrafo, que é tamén o escenógrafo de cabeceira de Fantoches Bas, quen fai as marionetas, quen construye os teatriños, vamos. Sen el sería moi difícil que todo o traballo que fixemos se levase a cabo, non? Que bonita esa rula, moito me gusta. E cumpre o milagre de enamorar. Leva ao santo. Gustaríame comprarlle esta rula, meu querido Romeiro, véndema. E a que prezo? Ai, pois non xa vendo, non, meu atrevido labrego. Para pagar o que ela vale, non hai no mundo diñeiro. Montaches quisetes homenaxear a Maruxa Mayo. Fálame deso. Sí, Maruxa Mayo, o que eu contaba na historia, era ese momento en que ela se exilia, despois ela era anarquista, e estaba, ademais de ter nacido en Galicia, estaba ligada a Galicia na época esa da República a través dunha amante, non? E da relación con un ilustrador que vivía en Bueu e que el chega ali a
facer un caderno de debuxos, que para inspirarse para a súa produción. Cando se exilia en Argentina, mantén un vínculo que tiña da época da República con Pablo Neruda, e marcha a Chile convidado por él. No medio do terremoto do Chillán, ela está en Chile, e iso dá pé a aquela xenere empatizada un pouco, ou esa é a miña conclusión, empatizada coa desastre chileno, conte o desastre español, o desastre da guerra. E manda unha serie de artigos á Vanguardia, ao periódico A Vanguardia, no que conta toda a represión que sufriu o pobo español durante a guerra. E ese foi un pouco a miña causa, o meu motivo para recuperar a figura de Maruxa Maio. Chámome mar, chámome mar, chámome mar, chámome mar. Chámome mar. Abre a tua caixa verde e danos a todos nas mans o teu agasallo de prata, o peixe de cada día. O seu anonimato está garantido, ninguén sabe que están aquí. E a min non poden facerme nada, eu son unha cidadá argentina. Ademais non lles interesa, Para seducir aos americanos o réxime español tenta dar a sensación de que aquí existe a liberdade de expresión. Podo asegurarlles que se armaría un grande balbordo internacional se Maruxa Maio fose encarcerada. Eu coñecín a Lorca a través de Dalí, porque Dalí era compañeiro meu na Academia de Belas Artes de San Fernando. Eu era a única muller da miña promoción. Dalí maravillouse das nosas conversas e inmediatamente me levou á residencia de estudiantes para que coñecese a Federico. Teño fodido tanto que agora mesmo xa se me amorean os nomes na cabeza. Pero non me distraias, que eu vim falar da miña obra. Eu teño unha carpeta no ordenador de proxectos que me gustaría facer e os vou distribuindo no tempo na medida en que vexo que son viables, en que momento son viables. Moitas veces coincide con efemérides, é verdade, e outras veces coincide coa relación con un determinado concello, con un determinado programador, no que crees que che pode axudar a viabilizar un proxecto determinado. Pero coinciden os meus intereses cos intereses da administración no sentido de que eu sinto que o meu marco de traballo é Galicia, non? Galicia e esa relación con Portugal, na medida que hai espacios, o sea, hai cousas que se vinculan. Pero eu traballo para a comunidade galega. E, como digo, comunidade de veciños, non comunidade autónoma, non? Teño ese sentido de Galicia como unha cidade e é un pouco teatro de cidade, non? Entón, eu agora teño moi claro, teño que contar a historia do noso país e neso estou metido, non? Pode parecer unha produción enorme, non? De cousas, de libros, BDs, espectáculos, algunha dirección para outras compañías. Foi posible porque eu deixei de preocuparme pola distribución. A aparición de Urdime como empresa que distribuye os meus espectáculos é fundamental para que eu poida dedicarme a crear, non? A solo o que é o aspecto creativo deste traballo, non? E aí eu, claro, paso moitas horas de lectura, moitas horas de pensar que é o que hai, que é o seguinte traballo que teño que facer, non? E iso, claro, esa tranquilidade me deu Urdime, unha distribución co que eu estou moi contento, pero respetuosa e polo que acompaña tamén o proceso de produción, non?